Bueno, unha maleta... Eu, cando vexo unha maleta, sempre me pregunto canto espacio precisa unha persona nunha maleta? Todo, todo, Porque unha maleta non se enche de roupa, non, unha maleta enchese de por si acasos, non? Ai, por si acaso levo isto, por si acaso levo outro. Ai, vou levar un jersey de lana que en Sevilla en agosto nunca se sabe, non? Ao final levas un lote de cousas, pero sempre se che olvida, pois, o cepillo de dentes. Bueno, este pode ser de Ronaldinho, non? Claro, pode ser... Pero, o que vos contaba, non? Que levas o cepillo de dentes, levas o tubo de dentes, ou se te esquece. E parte, falando de tubos de pasta de dentes, canto pode durar un tubo de pasta? Non, porque eu estou ali, non? Vou utilizando, apreto, enrollo, pero xa non sale máis, e ois, chega a miña nai, a pasta de dentes acojónase e zas, sale pa fora. É unha cousa loca, man. Aí vamos. Eu na miña maleta sempre teño que levar isto, non? Como non? A parte esta é a tradicional, Porque a min estas automáticas non me molan, porque outro día fun ali a unha farmacia, subínme a báscula e dime, por favor, suban de uno en uno. Home, que un respeto, non? E aparte, non só eso, senón que logo saca un papelito e pome usted debería pesar 80 kilos, que digo, mira o peso que me dá a gana, Home, non. E aparte, mirade, unhas confianzas, era a primeira vez que entraba na farmacia, se non volvín, non polas chicas, pola báscula, vamos. E despois, a min esta gusta, eu chamolle a Fernanda Alonso, porque vai de 0 a 100 en menos dun segundo. Tempo de Pedro, tempo de Germán. Chicas, chorbas, chatis, aquí está o voso machote particular. Sí, machote particular, que hoxe estou aquí, pero se non estou aquí podes toparme no meu coche turbo. Sí, que lo turbo mi padre, lo turbo mi hermano e non lo tengo yo. E bueno, se non me atopades no meu coche turbo tamén me podes atopar nunha porta dunha discoteca intentando entrar con calcetins blancos. Estou ali, bueno, temos un truco, poñémonos diante do portero e dicimos, mira tú, vouche fazer unha pregunta. Como lle chaman a esas uvas secas, esas así arrugadas que se comen en Nadal? Pasas? Pois pa dentro, paso, non? Entonces, estás dentro, xa... E os machotes non bailamos, acaso algún movimento pélvico, pero nada máis, E os machotes, pois, mira, collemos un petillo, pero ollo, nada de collelo con 2 dedos, non, os petillos collense con 3 dedos. Se colles con 2 dedos, empezas así, logo subes hasta aquí e acabamos falando así, Vamos a ver que pasa, de acordo? E tamén, se os machotes nos cansamos, pois sentámonos, Vamos aquí, sentámonos e fuera. Ahora, nada de sentarse así a pies juntillas, non. Os machotes temos que ter 3 palabras ben aprendidas. Promoción, promoción e promoción. E aí queda eso. Tía, que fuerte. Teño que contarche algo, tía. Pero a ver, contame, pero que pasou? Tía, que outro día fomos a Llese, mas eu fomos ali a unha aldea, sabes? E fomos que había bostas e tal, e bueno, así ao fondo vimos un animal que tiña así como unha especie de rabo. Sería o Jonathan? No, que tiña cornos e tal. Ai, pois igualiño co Jonathan. Ai, non, que era un destes que dan leite. Me falte Dios se non é unha vaca. Pois non sei eu a quen escoller, podría escoller así algunha señora destas de peluquería, pero, vamos a ver. Non, mira, vou coller aquí este señor, por favor. Vente comigo, sí. Como te chamas? Vero. Vero de que? De Severino. De Severino, moi ben, Severino. Bueno, non sei cando empezou o tempo, se empezou ou non. Bueno, un forte aplauso para Severino para empezar aí, Bueno, o tempo xa comezou, entonces. Severino, estás preparado? Seguro? Seguro. Bueno, pues atención, porque estás recentemente chegado na escola militar de Buscando Estrelas. Así que, firmes. Firmes, hombre. Ese firmes para ti.
Sí. Había que preguntarle a tu muller, a ver se sé firmes. Bueno. Home, por favor. Bueno, a ver, seguimos. A ver, ahora ven, saludo. Saludo militar. Bueno, ven, saludo millor, ¿no? ¿Sabes por qué saludamos así os militares? Porque no cuartel somos moitos, non? Entonces, como non nos lembramos do nome, pois hai que pensar, é dicir, pois que máis dicimos, chamase, bos días, Severino, entón xa saludamos. Bueno, atención agora, posición de combate. Adiós. Bueno, non me extraña que o ejército vaya como vaya, non? Así, non? Con pedras, polo menos. Posición de combate, o que sei, así, zas, non? A ver, vamos a ver logo con posición de defensa. Esta xa é mellor, non? Un paso para atrás, non? Replegarse, non? Con esta defensa o Deportivo non tiña problema ningún, iba para diante, vamos, sin problema. Eu penso que ti eres máis de posición sexy. Ole, es así, no. Que repita, posición sexy. Bueno, Severino, quen te vería no cuartel, a verdad que... Así, no, no cuartel, bueno. Vamos a ver, unha posición sexy pode ser en plan así, non en plan tal. Pero bueno, Severino, a ti máis a min non nos gusta moito a guerra, así que vamos a deixar unha recomendación. Fai o payaso e non a guerra. Tempo, moi ben, valeu a pena. Moitas gracias, Severino. Moi ben, Pedro. O aplauso compartido